Yo ya estoy. ¿Esto está grabando? Vale, pues... ¿Esto también? Grabando cuando quieras. Hola, soy Muna Duval y bueno, si tuviera que hablar de una película de temática LGTB que a mí me haya marcado, esa sin duda es Vestida de Azul, bueno, en todos los sentidos y a todos los niveles. Vestida de Azul es una película de finales de los 70 y que yo vi en el año 1983, una película que mi familia había alquilado en un videoclub. Yo tenía 14 años en aquel momento, ni siquiera había salido del armario, entonces bueno, ver esta película en el salón de mi casa con toda mi familia fue algo que me marcó bastante y bueno, el hecho de no poder hablar de ello con mi familia, el hecho de no poder decir que me sentía identificada con muchas de las personas que salen en esta película, por no decir todas, pues es algo que me marcó bastante, me dio mucho que pensar y bueno, ¿quién me iba a decir a mí en aquel momento que años más tarde no solamente me iba a terminar dedicando al mundo del transformismo y al mundo drag, sino que iba a terminar trabajando con todas las personas que aparecían en esta película? Algunas de ellas fueron maestras para mí, de las que aprendí muchísimo, en Madrid y bueno, esta es la historia mía particular de Vestida de Azul. Eu son Vera. Costoume moito elexir unha película da que falar porque a verdade é que gustame moito o cine, en concreto as películas de temática LGTB, pois sempre gustaronme moito porque sempre as busquei como referentes, obviamente. Eu fixen unha lista de todas as películas LGTB que saían na Wikipedia. Puxenme a velas todas en orden, según iba vendo. Ao final elexín esta que chamase Eu quero voltar soxiño, brasileira. Elexina porque foi unha das primeiras que non tiña drama, sabes? Porque todas eran dramáticas a máis no poder, en plan, morría alguén, ou eran super infelices, ou non acababan xuntos, ou todo o mundo se metía con eles e teñan que irse por aí, ou cosas horribles. Esta foi unha das primeiras que era todo supernatural. Simplemente o drama que hai na película é porque polos seus sentimentos, como calqueira se raya por calqueira cousa porque che gusta alguén, pero non polo que dirán, nin non sei que, nin sair do armario, nin nada, é como todo supernatural. Iso gustoume moitísimo da película e quedou como unha das miñas favoritas. Pois a min unha curtametraxe de temática LGBTI que a máis que me marcou moito foi Anders, porque foi unha curtametraxe que trata un pouco da realidade trans, da vivencia en concreto dun rapaz trans, e eu vina nun festival de curtametraxes o que ia coa miña familia nun momento en que eu saíra do armario como persoa trans e non topaba referentes en ningún sitio. Entón, para min, ver esa realidade reflectida nun ecrán foi algo sorprendente, foi algo que tamén penso que axudou a que a miña familia se decatase un pouco máis do que realmente significaba ser unha persoa trans e a que o normalizase moito máis. Ademais, como é unha curtametraxe que é un punto de vista que penso que é moi orixinal, porque non se desvela que é unha persoa trans ata prácticamente o final da propia curtametraxe, consigue que a xente empatice directamente con esa persoa protagonista sen cuestionarse antes se é unha persoa trans, se é unha persoa cis, e consigue que todo o mundo empatice con esa personaxe principal para despois desvelar que realmente é unha persoa trans e que toda a xente se cuestione por que moitas veces pois cuestionamos estas identidades trans cando son perfectamente normais e se non dicimos que esa persoa é trans é unha persoa perfectamente normal que merece os mesmos dereitos que a todo o mundo. O meu nome é Cristian, teño 25 anos, elixín a película de Beach Rats, un pouco porque me identifico con ela, porque eu tamén nací nunha familia un pouco desestruturada, sempre me preguntei, bueno,
sempre estuve dudando sobre a miña orientación sexual. É un pouco do que trata a película. A peli trata sobre un mozo de 17 anos, creo, que nace nunha familia estructurada, o pai está a punto de morrer, e a súa nai é un pouco, sempre está preguntando que cando vai traer unha moza, que cando, non sei, cousas así que soan preguntar aos familiares. E claro, ele como está dudando sobre a súa orientación sexual, empeza a chatear con os maiores por chats gays, e claro, aí empezas a plantearse verdadeiramente lle gustan as mulleres ou os homes. Ademais, rodease de xente moi heteronormativa e deixase levar un pouco por as cousas que les fan e así. Entonces é interesante ver os dous mundos e como el esconde iso e dá unha imaxe del mismo que non corresponde co que ele é en verdade. Mi nombre es Leticia, mi película favorita es Carol, una película que narra la historia de dos mujeres de distintas edades, más o menos en los años 50 en Estados Unidos, y donde cada una de ellas lleva una vida muy particular. Una joven de clase media baja que tiene que ganarse la vida, y una mujer ya casada y con una hija de clase media alta o alta, más bien burguesa, y el encuentro ocurre en una venta de juguetes en Navidad donde ella, la más joven, trabaja. Y esta mujer, digamos que es como el flechazo, al verse se sienten atraídas, y a partir de esa atracción la más joven intenta iniciar un escarceo amoroso sin darse cuenta inclusive de que es amoroso, como un acercamiento de amistad, y al final resulta que es mutuo y que hay un flechazo. De ahí en adelante, bueno, una trama altisonante, un poco dura, difícil, que habla de temas de roles, que habla de temas de estereotipos, hasta un desenlace, aunque abierto, bastante favorable para los personajes. Bueno, si tuviera que elegir una escena con la que quedarme, es un poco difícil, ¿no? Porque hay muchas que a mí me impactaron bastante, y muchas ahora, a día de hoy, que a título personal tienen mucha nostalgia para mí, a pesar de no haber participado en la película, ni estar en activo en aquel momento, pero bueno, sí terminé conociendo y trabajando con todas las personas que ahí salen. Pero si tuviera que quedarme con una, realmente sería con la operación de pecho de Balagata, que bueno, pues quizá por el mismo motivo, ¿no? Porque un niño de 14 años, de repente, que no ha salido del armario y que no, con la cultura y la mentalidad de la sociedad que había en aquel momento, pues la verdad que para mí fue bastante impactante. Esa es la palabra, bastante impactante. Se tivera que elegir unha escena para quedarme, pois eu creo que sería o final. Spoiler. É o culmen de toda o que me gusta da película, porque acaba... Bueno, en toda a película hai uns dous gilipollas... Perdón, se pode decir gilipollas? Dous imbéciles que se meten con eles, dinlle, ai, xa tes noivo, non sei que... E ao final, pois, bueno, sempre pasan deles que non lles fan ni caso, pero ao final, pois lles din eso, eles pois se collen da man e se van en plan, pois sí, que pasa? É super guai, non sei, me gusta moito. Ao final é como, pois eso, o culmen de todo o que representa a película, de a naturalidade con a que tratan todo. Na curtametraxe empezamos vendo unha persoa que vemos que ten un corpo que normalmente asociaríamos cun home, e a través de diversas escenas na súa vida imos vendo como esa persoa ten algo que lle fai sentirse diferente ou que simplemente lle fai sentirse en moitos casos apartada. A min unha escena que me marcou moitísimo da propia curtametraxe é o momento no que, para desvelarnos que esa persoa realmente é unha persoa trans, hai un cambio de plano en que de súpeto
a personaxe protagonista empeza a interpretala unha persoa cun corpo que lemos máis de muller, é máis o estereotipo que temos de corpo de muller. E aí é xusto o momento onde nos decatamos que a persoa protagonista ou protagonista é unha persoa trans e onde hai todo un cambio de pensamento que nos fai cuestionarnos todo o que pensáramos ata o momento e que a min me impactou moitísimo. Unha imaxe importante quizás é cando conoce unha rapaza e claro, os amigos insisten en que ligue con ela, que é moi guapa, que non sei que. Entonces el pues, decide ligar con ela, pero claro, ao final chegan a casa, tal, non sei que, leva a casa de súa nai. E claro, a nai encantada, pero ele ao final intenta manter relacións sexuais e claro, non é capaz porque a él verdadeiramente lle gustan os homens. Entonces é un pouco así. Destaco de esta película el cierre, que aunque en apariencia queda abierto, no es abierto. Es una película donde al final la mujer mayor, después de superar distintas vicisitudes de su relación con su esposo, que la amenaza alejarla de su hija, amenaza separarla de ella si ella no sigue con él, ella termina de decidir, mira, no me importa, y inclusive ante los jueces dicen, no, yo prefiero perder a mi hija por mucho que me duela, estar en una relación en la que no quiero estar, yo quiero estar es con esta otra mujer. Creo que ese es, para mí, sí, la verdad es que ahora reflexiono, de todas las escenas, el momento crucial es ese, donde ella vence su propia cobardía, sus propios miedos y su propio amor de madre para recuperar a aquella mujer a la que le dijo que con la que no podía estar. Y animo a toda la gente de la industria bueno, que se decanten por este tipo de material, porque para la gente, sobre todo para la gente joven, para los colegios, yo creo que esto es algo que tenía que ser una asignatura ya a día de hoy en tanto en los colegios como en los institutos, y que se hable abiertamente de ello. Yo creo que es muy importante para la comunidad y para la sociedad en general. Naquel día eu fixen esa investigación porque estaba super necesitada de ver películas que falaran das cousas que a mí me interesaban e que me representasen. Pero sería genial que en vez de iso, e agora xa está pasando máis, poidesen atoparse sen tanta dificultade, sen ter que buscar moitísimo, pois que teñas a túa disposición películas, series curtas, documentais que falen sobre as nosas historias de unha forma positiva, normal, sobre todo eso, en plan normalizando e sendo naturais. E por eso está moi ben cousas como as que acaban de suceder co ciclo de cine, que a min teríame gustado ter máis de pequena. A ver, eu creo que ahora mismo, neste momento, pues, sí que é verdad que está habendo moita representación LGTBI no mundo do cine, pero creo que debería haber máis. E tamén máis, non só que se o sea, que se base solo na sexualidade en cuanto a gays, o sea, a homes. Máis películas sobre mulleres lesbianas ou sobre bisexuais ou sobre mulleres trans. Pareceme que debería haber máis, pero sí que é verdade que está habendo moitos e moi boas. Sí, yo entiendo que, o sea, tanto la industria cinematográfica como, qué sé yo, el mundo en sí mismo se ha ido flexibilizando a mostrar un poco más este cine, pero en el fondo pareciera que siempre hay alguna moraleja entre líneas y que esos finales no bien acabados o medio tortuosos o medio grises es como un mensaje doble, un mensaje de que mira, ok, te permito que seas, te permito que exista, pero sabes que a lo mejor esto puede ser traumático, puede ser triste, puede ser penoso, así que tú decides. Entonces, ante un doble mensaje como ese, claro, un espectador que está afuera ve aquello y dice, mira, a lo mejor quiero manifestarme, pero con este mensaje lo que me están diciendo, mejor sigo escondida o escondido. Entonces sí, creo que hay que rescatar las experiencias cotidianas de los personajes, o sea, mejor dicho,
rescatar películas con personajes que puedan representar experiencias cotidianas bonitas, favorables de las relaciones LGTBIQ+. Absolutamente. Nesta curta en concreto sí que se trata unha historia de temática trans onde ser trans é o papel central e ademais é o papel central cunha carga moi tráxica, por así dicelo. Mas tamén é certo que precisamos outro tipo de referentes que nos ensinen que as persoas trans tamén viven moito máis aló de ser trans. Tamén te podes cruzar pola rúa unha persoa trans cando vas mercar o pan, cando vas a clase pode ser a túa profesora, porque as persoas trans tamén nos temos que reivindicar como persoas e existimos realmente. E pareceme moi importante este tipo de curtas, mas pareceme que aínda nos resta moito traballo en reivindicar referentes de persoas trans que teñan historias moito máis aló da súa identidade de xénero e sobre todo tamén referentes de persoas non binarias que aínda non temos e referentes de persoas non binarias que empreguen, por exemplo, o pronome neutro en galego elu, que é algo que falta moito por reivindicar no noso cinema e nas nosas curtametraxes. Mais alá do arco da vella, mais alá, os soños que ti soñas son como unha lala. Mais alá do arco da vella voarán os soños que ti soñas fanse por fin reais.